Cegasal activa miles de despertadores cada mañá. Estamos presentes no teu día a día. Desenvolvendo actividades empresariais en varios sectores. Comprometidos coa inserción de persoas con discapacidade. Para facilitar a túa vida dun xeito responsable coa túa contorna e coa sociedade. Para ti, para nós, Cegasal. ¿Qué tal? Muy buenos días a todos e a todas, distinguidas autoridades, señoras e señores. Benvidos a esta festa de cumpleanos, porque esta é unha festa de cumpleanos. 25 anos fai Cegasal. Percibo que 25 anos só ten Cegasal de todos os que estamos aquí. Cegasal leva 25 anos traballando, perseverando polo benestar laboral e social de moitas persoas, daquelas persoas que teñen algún tipo de discapacidade ou que teñen capacidades diferentes, persoas que están en risco de exclusión social. Coméntase moitas veces que ter traballo, ter un salario digno, é sinónimo de liberdade. Cegasal leva moitos anos, 25 anos en concreto, pelexando pola liberdade das persoas. E parece que todo indica que o ten logrado, aínda que leve unha existencia de só un cuarto de século. 32 centros especiais de emprego asociados, 44 millóns de euros facturados no seu conxunto, 1.800 traballadores. Os traballadores e as traballadoras polas que leva pelexando Cegasal son a súa razón de ser. Benvidos, benvidas, poñémonos en marcha. Ten a palabra o noso anfitrión, o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar. Moi bo día, presidente da Xunta de Galicia, presidente de Cegasal, presidente do Parlamento, delegado do Goberno en Galicia, representante da Administración Xeral do Estado, conselleiras, conselleiros, presidente da Confederación de Empresarios de Galicia, alcaldesa de Lugo, representantes empresariais, asociacións, medios de comunicacións, amigas e amigos de Ourense, benvidos ao Teatro Principal. Non hai moitos episodios na historia recente de Galicia coa importancia da traxectoria de Cegasal, un camiño de 25 anos liderando a inserción laboral das persoas con discapacidade, unha cuestión absolutamente trascendental no desenrolo dun país moderno. Porque non deberíamos nin imaginar unha Galicia na que milleiros de persoas queiran e poidan traballar, pero non o consigan por ter capacidades diferentes. Non hai dúbidas. Penetrar no mercado laboral é sumarse á sociedade e esa suma fai país. Calculen, pois, canta Galicia leva feito dende o ano 1987 a organización presidida por José Antonio Vázquez, 1997. Son moitas as leccións que podemos sacar de Cegasal. A colaboración público-privada, a súa relación leal con administracións de diferentes signos, a responsabilidade social ou situar as persoas no centro. En momentos como este, coa crise económica derivada da pandemia e o ataque a Ucrania, xorden aquí algunha das actitudes máis importantes que deben impregnar a política actual. Porque Cegasal aborda unha cuestión chave para os que nos adicamos á vida pública: implementar accións políticas que axuden a nivelar o terreo de xogo. E ao garantir o acceso ao emprego das persoas con discapacidade, estamos contribuindo a eliminar dun xeito decisivo a borrar diferenzas e brechas sociais o perigoso alimento de rencores e odios. E aproveito esta ocasión para sinalar que para as administracións e empresas galegas é prioritario entender e asumir o enfoque inclusivo de Cegasal. Comprender a importancia de que nos seus 32 centros de emprego sen ánimo de lucro non pidan subvencións, senón empregos.
unha filosofía de servizos a cambio de dignidade. Hoxe suman máis de 1.800 persoas traballando con contratos fixos en 14 tecidos productivos diferentes, dende o medio ambiente e artesanía ao transporte ou alimentación, mentres garanten que cada euro de beneficio se reinviste en cuestións formativas ou tecnolóxicas, aspectos prioritarios para avanzar na inserción e capacitación destes colectivos. Por suposto, o modelo de Cegasal é ben coñecido na Deputación de Ourense. Co primeiro contrato reservado da historia da institución provincial, deseñado coa Lei de Contratos e adxudicado en 2020 a Aspamadis, abrimos un capítulo apaixoante na nosa estrategia social, un motor principal das políticas provinciais que temos aquí en Ourense trazadas no noso plan de mandato. O acerto deste movimento refléxase cada día no mantemento de espazos tan emblemáticos de Ourense como o Mosteiro de San Pedro de Rocas. Non é paternalismo nin caridade, son feitos. É abrir fiestras pechadas e afondar na igualdade de oportunidades. A ourensanía constrúese a través de aspectos clave como a empatía e a sensibilidade. Témolo moi claro e o amosamos coa nosa implicación na economía social en paralelo á Xunta e a concellos como Lugo ou Carballo. José Antonio Vázquez sempre di que non cree en ideoloxías, el cree nas persoas. As administracións representadas nesta celebración dos 25 anos de Cegasal están gobernadas por tres formacións políticas diferentes, porque esta non é unha cuestión partidista, son pasos firmes encamiñados cara a construir unha Galicia máis xusta. É un orgullo que Cegasal escollera Ourense como a capital do seu 25 aniversario, precisamente o mesmo ano no que a Deputación cumple 200. Hai un fío conductor entre as políticas inclusivas e o Concello dos Concellos, un goberno provincial que encaixa a visión integral e a social do territorio. Por iso, esta gala tamén é unha responsabilidade para o futuro, no que xa podemos garantir que irá a máis a alianza da Deputación e Cegasal. Despois de implicarse en procesos impulsados por este goberno provincial, como a toma de decisións que levaron á instalación en Ourense do Centro de Innovación de Formación Profesional Eduardo Barreiros, co liderado da Xunta, os novos proxectos de Cegasal, como formar as mulleres do rural, amosan o seu liderado na empregabilidade dos colectivos con maiores dificultades para acceder ao mercado laboral. Son, sen ambaxes, referencia en toda España. Un acto como de este mediodía no Teatro Principal, coa presenza dunha parte sobresaínte da vida política e social galega, con representantes empresariais, patronais e dos medios de comunicación, lembra a importancia desta organización na nosa economía. Tamén amosa que Galicia comeza a coñecer canto ben lle fixo, lle fai e lle fará o modelo inclusivo de Cegasal. Parabéns a todos os implicados neste fermosísimo proxecto e moita forza para o futuro. Ourense sempre estará con vos. Moitas grazas, Cegasal, moi bons días, benvidos de novo. Moitas grazas. No se vaya, presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar. Queremos que nos acompañe no escenario presidente de Cegasal, José Antonio Vázquez, a vicepresidenta Silvia Lende, a secretaria Esther Blanco. Por qué? Porque queremos agradecer desde Cegasal a implicación da Deputación de Ourense da celebración desta gala, desta festa de cumpleanos, xenerosidade por parte da Deputación de Ourense desde o primeiro momento para acoller un día tan particular e para celebrar, compartir estes 25 anos de experiencias e de vida. O primeiro premio desta mañá é para a Deputación de Ourense, recolleo Manuel Baltar. Moitas gracias. Queremos saudar tamén a todos os que nos acompañan a través das redes sociais que están presenciando esta gala de Cegasal, que se está ofrecendo ademais pola páxina web da Deputación de Ourense. Un saúdos que están na parte alta desta obra de arte que é o Teatro Principal de Ourense. Están arriba porque pagaron máis, obviamente. Cegasal é a consecuencia dunha posta en escena moi típica de Galicia. Por que non? Por que non tivo que ser a expresión que adoitaron no seu día hai 25 anos os máximos responsables de Cogami, de Faspegá e de Fadenga. E xunto a esa posta en escena, a esa iniciativa que tomaron estas tres persoas, os tres presidentes destas asociacións, está como
consecuencia de Cegasal, a implicación do Goberno autonómico, a implicación de persoas, das persoas que durante estes 25 anos no Goberno de Galicia ocuparon as carteiras, as responsabilidades de asuntos sociais, de traballo ou de emprego. Manuela López Besteiro, Beatriz Mato, Ricardo Varela, Francisco Conde e María Jesús Lorenzana. Estes son os persoeiros dos 25 anos de vida de Cegasal. Cegasal é unha ferramenta imprescindible para pôr en valor o traballo dos centros especiales de empleo da economía social de Galicia. Cumple e ten cumprido ben os seus obxectivos porque xera máis de 1.800 postos de traballo directos para persoas con discapacidade e tamén contribuye ao desenvolvemento de Galicia aportando casi un 7% do PIB. Aquí hai que pôr en valor o traballo tanto do presidente fundador como de José Antonio Vázquez, que é un traballo incansable e pensando cada día na economía social e en xerar oportunidades de emprego para colectivos vulnerables como é o das persoas con discapacidade. As entidades fundadoras de Cegasal, no seu espírito, son propiamente entidades sen ánimo de lucro, de carácter social, na defensa e de loita dos dereitos das persoas con discapacidade. Polo tanto, creíamos conveniente que ese mesmo espírito teña que telo tamén Cegasal, que despois de 25 anos Cegasal cumpriu con todos os seus obxectivos, incrementándose o número de centros especiais, as condicións laborais das persoas con discapacidade tamén melloraron, dende a perspectiva social hai unha maior visibilidade e recoñecemento das persoas e as súas capacidades. Despois destes 25 anos vemos que o ritmo de Cegasal e o novo foco que ten de traballo é un modelo de economía social, polo tanto entendo que sí cumpriu con todos os seus obxectivos. A verdadeira rentabilidade de Cegasal é a incorporación no mundo laboral das persoas e queríamos que ese era o verdadeiro objetivo e a verdadeira rentabilidade social de Cegasal. En fin, o ser sin ánimo de lucro nos abriría así moitas portas e evitaría moitas suspicacias. Eu creo que xunto cas familias e ca administración axudou a un cambio social importantísimo. O concepto que antes se tiña de protección das persoas con discapacidade cambiouse por a necesidade de formación, de inserción laboral e o traballo. Iso representa unha axuda tremenda para os alumnos e para os traballadores, que pasar do concepto de dependencia a independencia, o concepto de dificultade de suxección á familia o de a dignidade que dá un posto de traballo. Pois aproveito esta ocasión, esta invitación que me fai Cegasal para compartir con eles 25 anos de traballo moi importantes. Son 25 anos de traballo longo e frutífero. Eu creo que é unha entidade que ten colaborado moitísimo para o desenvolvemento do emprego en Galicia e o desenvolvemento do emprego en sectores especialmente con especiales dificultades. Calquera legislación, calquera medida, calquer plan, calquera estrategia que vaya directamente vencellada ás persoas con discapacidade ten que contar con esta rede que é Cegasal. Unha rede que no seu momento foi pioneira e que efectivamente para min marcou un fito especial porque aglutina a todos os centros especiais de emprego sin ánimo de lucro. Eu creo que xa fixo moi bo traballo e lle queda todavía aínda por facer moitísimo máis traballo. Se algo define a labor de Cegasal na súa relación coa Xunta de Galicia é a sintonía e a colaboración. Si hai unha aposta polo talento, sen dúbidas, o talante do seu presidente, de José Antonio Vázquez, de todo o seu equipo, é o que permite seguir sumando e, polo tanto, seguir traballando xuntos para unha Galicia con máis oportunidades. E por iso, esa forma de entender a relación institucional e esa colaboración, dende logo, é o que nos ten permitido poder dar o mellor servicio e, sobre todo, ser útiles nesa vocación conxunta de defender
a discapacidade e, sobre todo, para traballar por ese emprego cada día máis inclusivo na nosa sociedade. Cegasal loita polas persoas con discapacidade e pola súa integración no mercado laboral, o cal é esencial. Loita, por unha banda, por orientar as persoas con discapacidade, por acompañalas no seu traballo, e loita tamén por mellorar as súas habilidades sociais. E isto por qué? Porque é esencial que as persoas con discapacidade accedan á sociedade con normalidade, é dicir, teñan as ferramentas adecuadas para non solamente traballar nun centro especial de emprego, senón cunha finalidade última que poidan incorporarse ao mercado laboral ordinario a máxima cantidade de persoas con discapacidade posible. Estas son as facianas, son os testemunhos, as testemunhas do que é Cegasal durante estes 25 anos. Quero que nos acompañe de novo no escenario José Antonio Vázquez, o presidente de Cegasal, que nos acompañe tamén a representación das partes fundacionais de Cegasal, Anxo Queiruga, así como Julio Cortiñas e Feliciano Sola. Anxo Queiruga representando o inesquecible Domingo Dosil. Eles serán os encargados de entregarlle este galardón ás persoas que pasaron ou que están na Administración Autonómica. Que nos acompañen Manuela López Besteiro, Margarita Pérez Herranz, en representación de Ricardo Varela, José Ramón Pardo Cabarcos, secretario xeral da Consellería de Emprego e Igualdade, en representación de Beatriz Mato, Francisco Conde e María Jesús Lorenzana. Oyémonos por aí, Feliciano, Julio, Anxo. Anxo Queiruga fai entrega deste galardón a Manuela López Besteiro. Julio Cortiñas a Margarita Pérez Herranz en representación de Ricardo Varela. Feliciano Sola a José Ramón Pardo Cabarcos en representación de Beatriz Mato. José Antonio Vázquez a Francisco Conde. E Iker Sertucha, do Sertucha de toda a vida, a María Jesús Lorenzana. Vimos o centro do escenario. Podemos ocupar todo o escenario para a foto. Mesmo se queren, teñen 10 segundos para baixar a mascarilla e sair de outra maneira nas fotos. 10 segundos. Tempo. Moitas gracias. Esta é a parte da Administración Pública que apoiou a Cegasal desde o seu inicio, pero tamén hai que resaltar nestes 25 anos de existencia de Cegasal a aportación dos empresarios e das empresas que se sumaron á Red Cegasal Inclúe e que apostaron por incorporar o seu modelo de organización outra cultura empresarial, unha cultura empresarial inclusiva que valora do mesmo xeito en igualdade o compromiso económico e social. Nos últimos tempos incorporáronse a esta red Cegasal Inclúe empresas como Elige Plus, Arrate Aratel, Contemar,
Marca Franca e Mau San Miguel. Desta aportación das empresas e dos empresarios a Cegasal, contribuir o traballo para persoas con algún tipo de discapacidade ou en risco de exclusión social, sabe moito o noso seguinte protagonista. Ele é Diego Vázquez Reino, de Construcións Vázquez y Reino. Moi bo día. Prezadas autoridades, representantes das organizacións empresariais, sindicais e sociais, amigos e amigas da gran familia de Cegasal, querido José Antonio Vázquez, presidenta desta gran organización que hoxe celebra os seus primeiros 25 anos de trayectoria, parabéns de corazón. Participar neste acto de representación da rede Cegasal Inclúe é unha gran responsabilidade que asumo co orgullo de poder felicitar no nome de todas as empresas que a integramos a persoas máis que capaces. Demóstrano co seu traballo diario en 14 sectores productivos. Están a converter a economía social nun piar do desenvolvemento e da sociedade do benestar na nosa querida Galicia. Por iso hoxe é un día moi especial para min. As empresas que pertencemos a esta rede estamos especialmente orgullosas do noso compromiso social. Somos empresarios do noso tempo. Somos empresarios do século XXI, comprometidos cunha xestión equilibrada, sostible, de calidad e socialmente responsable. Como sabedes, represento a industria da construción en Galicia e podo asegurarvos que estamos moi satisfeitos cos acordos acadados nos últimos anos co terceiro sector e con entidades en ánimo de lucro. Fomentar unha segunda oportunidade para persoas en risco de exclusión social é unha das maiores satisfaccións que podemos conseguir a nivel persoal e a nivel empresarial. Por iso, debemos aproveitar todas as oportunidades que se nos presentan para seguir potenciando a inclusión e a igualdade. Ese é un obxectivo ao que non queremos nin imos renunciar. Como empresario, levo 25 anos de trayectoria profesional. Meus irmáns e máis eu somos a cuarta xeración dunha empresa familiar que conta xa con 75 anos de percorrido nos ámbitos galego e nacional. Ao longo de todo este tempo, se algo aprendemos xeración tras xeración, é a desenvolver unha sensibilidade especial coas persoas e co entorno no que traballamos. Levámoslo no ADN, e por iso o noso nome vai asociado a actividades deportivas, solidarias, medioambientais e sociais. Como vos dicía, o camiño é firme, sen volta atrás, insisto, non hai maior satisfacción. Hoxe quero facer mención especial a dúas persoas. En primeiro lugar, felicitar ao alcalde do meu pobo, Carballo, polo recoñecemento que hoxe recibe. Querido Vencio, os meus parabéns máis sinceros. Ti sabes ben a satisfacción que supón favorecer o emprego sin exclusións. A segunda mención é para unha persoa moi especial para min, que tanto me ten apoiado e tamén me ten aconsellado para traballar no mundo asociativo. José Antonio Vázquez Freire, traballador incansable na defensa, a promoción e a representación das empresas de economía social, ninguén mellor que a ti coñece o camiño que percorreu Cegasal para chegar ata aquí. Poucos traballaron tanto como a ti para percorrer este camiño e moitos agradecemos que nos guiases por el para poder atinar nas nosas decisións. Remato xa con dúas cuestións importantes. A primeira, agradecer o traballo diario ao longo destes 25 anos de todas e cada unha das persoas que conforman Cegasal. E a segunda e última reserva para trasladarvos dous desexos. O primeiro, que a paz se impoña canto antes a decisión irracional de invadir un país no que están sufrindo millóns de persoas. E segundo, é para o noso presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, que vén de comunicar a súa intención de dar o salto á política nacional, que teña moitos éxitos nesta nobra singradura. Ao longo de todos estes anos, que leva de servicio público, vostede sempre falou moi claro. Estamos seguros de que seguirá aplicando a súa receita para superar os novos retos. Moito traballo, moito tesón e, sobre todo, sentidiño. Moitas gracias e enhoraboa a todos. Moitas gracias a Diego Vázquez Reino de Construcións Vázquez
E reino como voceiro de todas as empresas que conforman a rede Cegasal Inclúe. Máis premios que nos acompañen José Miñones, que é o delegado do Goberno en Galicia, e José Antonio Vázquez Freire, presidente de Cegasal. Premio en termos de Administración Autonómica. Cegasal quere agradecer o traballo realizado pola Consellería de Política Social polo seu compromiso co emprego socialmente responsable. A súa titular fixo unha aposta sen precedentes nos últimos tempos, destacando todo realizado durante o 2021, o volumen de traballo encargado aos centros especiais de emprego sen ánimo de lucro. Galardón para Fabiola García, que é a conselleira de Política Social. Diploma de galardón para Fabiola García. 10 segundos si quieren retirar la mascarilla. Antes de que nos saude a conselleira de Política Social. Ten a palabra Fabiola García. Bueno, pois moi bons días a todos, querido presidente da Xunta de Galicia, presidente da Deputación de Ourense, vicepresidente, conselleira de Emprego, queridas autoridades, queridos amigos e amigas, representantes das distintas entidades sociais de Galicia. Moitísimas gracias, presidente, de corazón, por convidarnos a participar hoxe nesta entrega de premios Cegasal. Nun mundo tan rápido e tan implacable como este, son moitas as voces que claman polo dereito a caer, a volver a levantarse e a seguir adiante. Hoxe gustaríame pedirvos a todos e cada un dos que estades aquí que constatedes o fácil que é caer e o necesario que é ter esa segunda oportunidade, pero tamén que reflexionedes en que aínda hai moitas persoas en estes momentos que aínda non tiveron esa primeira oportunidade, que aínda non tiveron a oportunidade de poder equivocarse. As persoas con discapacidade merecen demostrar cada día a súa valía. Merecen que non se lle xulgue aqueles que non os coñecen. Merecen que non se presupoñan os seus límites, xa que as súas capacidades son moito máis importantes que a súa discapacidade e que tamén están loitando cada día para que se eliminen todos eses prexuizos que aínda existen a día de hoxe na nosa sociedade. Ilusióname moitísimo poder recoller hoxe este premio, pero tamén o quero facer extensible a todos os traballadores que dende a Xunta de Galicia traballan cada día a prol da discapacidade. Persoas que dende o anonimato dos seus postos de traballo se esforzan e loitan pola plena inclusión das persoas con discapacidade. Aquí en Galicia temos a gran fortuna de contar con un tecido asociativo forte, solvente e robusto. Temos a fortuna de contar con unha asociación empresarial como é Cegasal, que regala cada día premios en forma de primeiras oportunidades. A integración das persoas con discapacidade a través do emprego non é só unha obriga formal, senón que é un deber moral que implica a todo o conxunto da nosa sociedade. Os avances que fomos acadando nos últimos anos non serían posibles sen a implicación das distintas entidades sociais de Galicia. Non serían posibles sen a implicación de todo o equipo de todas as empresas que forman parte de Cegasal. Non serían posibles sen a implicación mes a mes, semana a semana, día a día e minuto a minuto do seu presidente, José Antonio. Estes 25 anos de avances en Galicia foron esenciais para construir e para crear a Galicia que temos a día de hoxe. Ese dereito do que falaba, ese dereito a unha primeira oportunidade quedaríase solamente no papel se non fose gracias a esa mente aberta da maioría dos empresarios de Galicia, se non fose gracias ao compromiso dos distintos medios de comunicación, se non fose gracias á implicación de toda a sociedade civil galega a través tamén dos seus representantes públicos. Todos os galegos e todas as galegas temos o dereito a escoller libremente a vida que queremos levar, pero para levar esa vida que queremos é necesario un apoio fundamental
que nos permita continuar adiante, que nos permita tamén superar os límites que todos temos e que sexamos quen de sacar de nós o máximo potencial. Galicia, ou aquí na nosa comunidade, todo isto non é nin filosofía, nin son principios. Aquí en Galicia todo isto é unha realidade. Por iso eu estou plenamente convencida de que se traballamos todos xuntos, as distintas administracións, as entidades sociais de Galicia e a sociedade civil galega, vamos a continuar, seguir adiante, vamos a poder continuar traballando xuntos, unidos e da man, para continuar rachando todos eses estereotipos que aínda existen a día de hoxe. E, queridos amigos, lles podo asegurar que o mellor aínda está por chegar. Así que moitísimas gracias a todos, noraboa aos premiados e, presidente, de verdad, moitísimas gracias por todos estes anos. Moitas gracias, Fabiola García, moitas gracias a José Miñones. Quedámonos con José Antonio Vázquez e pedimos a incorporación a este escenario de Manuel Baltar, o presidente da Deputación de Ourense, do Premio a Administración Pública, o Premio a Administración Local. E o Premio a Administración Local, nesta gala de Cegasal, recae nunha institución que paradóxicamente derruba murallas para abrir as portas ás persoas. É o premio para o Concello de Lugo. Acompáñanos a súa alcaldesa Lara Méndez. O premio e o diploma para Lara Méndez representando o Concello de Lugo. Queremos que lle saúde Lara Méndez, alcaldesa da cidade de Lugo. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas, presidente da Xunta, presidente do Parlamento, delegado do Goberno, presidente da Diputación, querido presidente, querido amigo José Antonio. A verdade que hoxe para o Concello de Lugo é un día moi especial, onde nos sentimos moi orgullosos por ter este recoñecemento a unha labor de anos, porque é certo que é unha labor que vimos desenvolvendo de fai anos, tanto na prestación de servicios que vides realizando as empresas, como aquelas que tamén facemos dentro da propia administración, porque entendemos que ten que ser inclusivo e que as persoas con discapacidade tamén teñen que estar e formar parte das administracións locales, provinciales, autonómicas e estatales. E o facemos por convicción. É certo, somos un concello convencido da importancia de incluir, de integrar, de ser ese concello cercano, ese concello de todas e todos. E non se pode concebir esa inclusión se excluímos a parte da sociedade, porque hai xente con discapacidade. Hoxe son uns, mañá podemos ser outros, e, por tanto, temos que pensar en todos e cada un dos cidadáns e temos que incluir a todos e cada un dos cidadáns nos territorios, non poden quedar excluídos. E, por lo tanto, como decía, é unha convicción da cual nos sentimos tremendamente emocionados, e se nota, ademais, en este momento. Quero agradecer a Cegasal, nomeadamente a ti, José Antonio, por estes 25 anos de traballo incansables, como ben se está a repetir, de entrega, de dedicación, pero, sobre todo, quero tamén agradecervos a sensibilidade que tedes para facer que o resto o vexamos como vedes vos, cos vosos ollos, cas vosas problemáticas e cos vosos complicacións. E, polo tanto, moitísimas gracias por facernos sensibles a esa realidade para que non quede ninguén, como digo, excluídos. E para nós é, de verdade, que un día tremendamente especial. E nós, dentro do Concello, somos persoas que creemos firmemente na inclusión. Entendemos, ademais, que a mellor política social que se pode realizar é a creación de emprego, porque a única forma de dar autonomía ás persoas é coa creación de emprego. E, por lo tanto, seguide en esa liña, seguide facendo ese gran traballo social que facedes, ese gran traballo de formar parte dunha sociedade con plenos dereitos. Tedes o Concello de Lugo ao vosa carón
no día a día, seguiremos a traballar, seguiremos a esforzarnos, estamos por riba dos ratios que establece os marcos legales, pero os marcos legales está para garantir os mínimos, pero como decía que é unha convicción, estamos con ganas de seguir incrementando e de seguir superando estes ratios para acadar esa sociedade xusta, equitativa e igualitaria. E, por tanto, hai que garantir tamén a igualdade de oportunidades entre todos e todas. Nós seguiremos en esa liña, seguiremos a traballar e seguiremos demandándovos que esteñades ao noso carón e nos o voso para seguir en este obxectivo. E se decía antes que a mellor política social que se pode facer é a creación de emprego, non se pode acadar a paz sin a liberdade. Por lo tanto, paz e liberdade para todos e todas en estes momentos tan difíciles e tan complicados. Moitas gracias. Moitas gracias, Lara Méndez, alcaldesa de Lugo. Gracias, Manuel Baltar, presidente da Deputación de Ourense. Con José Antonio Vázquez e coa presencia de Marisol Novoa, da Confederación de Empresarios de Ourense, e de Juan Manuel Vieites, presidente da Confederación de Empresarios de Galicia, imos facer entrega do premio sector privado. O sector das empresas. Empresas que exhiben o seu compromiso coa contratación de persoas con discapacidade a través dos centros especiais de emprego. Pódese facer negocio? Claro que sí, as empresas están para gañar cartos, nin que decir ten, pero pódense ganar cartos e facer negocio desde a responsabilidade e o compromiso coa sociedade. E nesta gala de Cegasal, dos seus 25 anos, o premio o sector privado recae na empresa industrial Recense. Acompáñanos o seu director xeral, Luís López Fulgueira. Premio para Industrial Recense. Entregan Juan Manuel Vieites, Confederación de Empresarios de Galicia, Marisol Novoa, Confederación de Empresarios de Ourense, en presencia de José Antonio Vázquez. Podemos retirar a mascarilla. Tomen as súas decisións. E queremos que nos saúde o señor López Fulgueira, de Industrial Recense. Buenos días, presidente, autoridades, señoras e señores. Recense é unha empresa situada nun pequeno municipio de A Pontenova, en Lugo. Foi fundada por meus padres, fai casi, vamos facer agora os 70 anos, e leva evolucionando desde o inicio da fabricación dos ouciños á actualidade, sendo líder en moitos sistemas de fijación. Durante todos estes anos, é verdade que a evolución foi moi importante e pouco temos que ver cos indicios en canto a produto. Tampouco temos que ver en canto a que no pueblo sentamos unha tecnología, apostamos sempre por estar, digamos, na cresta da ola, como suele dicir, dentro dos nosos sectores, e iso fixo que, asentáramos o que era a España vacía que hoy dicen, pois estamos cubrindo ese pequeño. Fai uns anos me visitan de Kogami e me plantean a inclusión de persoas que con algún problema de discapacidade poidan traballar en Recense. Indudablemente, a primeira pregunta foi, pero hai tantas persoas aquí como que poidamos, de alguma maneira, ter unha plantilla deste tipo de xente? Efectivamente, a sorpresa positiva ou negativa, según se vexa, foi que efectivamente había un grupo importante de persoas que se podían incorporar. Hoy están incorporadas plenamente a Recense e, a verdad, non teño máis que agradecer ao presidente e ao comité que decidiu honrarnos con este premio, porque, sinceramente, creemos que é unha obligación social que as empresas temos que ter ca propia sociedade e, de alguma maneira, pretendemos dar o noso granín de area e contribuir hoy a decir que as empresas, este premio compartimos con todas as que colaboran, pero as empresas que por cualquier motivo todavía non estén colaborando, que se apunten, porque aparte de ser un tema social importante, o éxito é rotundo. Moitas gracias a Cegasal, moitas gracias a todos,
a seguir crecendo outros 25 anos. Nosotros esperamos tamén estar aí. Gracias. Moitas gracias, señor López Fulgueira. Moitas gracias, Juan Manuel Vieites. Moitas gracias, Marisol Novoa. Quedámonos con José Antonio Vázquez Freire, presidente de Cegasal. Le pedimos a presencia neste escenario de Celso Gándara, Foro pola Economía Social Galega, presidente do Foro pola Economía Social Galega, para facer entrega dun premio a unha persoa. Hai algún tempo esa persoa recibiu un galardón pola responsabilidade que ten nunha administración local. Hoxe o premio é polos méritos contraídos como persoa, por ser cómplice pola súa complicidade cos valores que transmite, defende, promulga Cegasal. El, cos seus valores e coa súa forma de ser, pola súa empatía coas persoas con discapacidade física ou en risco de exclusión social, trascende o cargo que ostenta. Premio especial en Cegasal, 25 anos para Evencio Ferrero. Nesta gala de Cegasal, Evencio Ferrero, no resto do día, alcalde de Carballo. Moi bo día. Moitísimas autoridades, presidente de Cegasal, premiados, premiadas, moitísimas grazas. Terio acaba de comentar que xa é o segundo ano consecutivo que, por diversos motivos, recollo este premio. O ano pasado foi ao Concello de Carballo. Este ano tócame a título individual e, como ben di o refrán, espero que non haxa 2 sin 3. En calquera caso, quixen salir entre bambolinas para decir que eu non son o digno merecedor deste recoñecemento. O recoñecemento é para todas as persoas que, formando parte das responsabilidades de goberno, fan posible esa visualización do emprego inclusive. En especial, permitídeme que nomee a Luís Lamas e a Milagros Lantes, un deles responsable de servicios e Milagros responsable de contratación. Teño tamén que felicitar ao servicio de contratación que agora son capaces de darse conta de que é fundamental abrir as portas ao traballo inclusive e aos centros especiais de emprego. E xa somos capaces tamén de facer esas licitacións específicas para abrir esa porta e abrir tantas posibilidades. E, por suposto, aquí tiña que estar todo o personal que realizan eses traballos día a día. O personal de limpieza das rúas, o personal de limpieza dos edificios públicos, o personal de Dixardín, o personal de Coregal, que son os que están a demostrar que a integración é posible. Estamos a falar estes días de distopías. E eu lembro con cariño que o ano pasado falei da utopía, porque coincido con Eduardo Galeano que a utopía vainos a permitir avanzar, aínda que ela retroceda. E seguiremos avanzando e ela seguirá retrocedendo, pero seguiremos buscando a utopía. Seguiremosla buscando con Cegasal e con todas as entidades que procuran este mundo máis inclusive, máis sólido, máis integrador. E en ese sentido, como antes Diego Vázquez, que como moitos é un excelente carballés, pois como fixo esa alusión personal, agradecerllo e tamén agradecerllo o compromiso como empresa. E desde aquí facer un chamamento a todas as administracións, a todas as empresas, para que formen parte deste gran proxecto de futuro, deste gran proxecto colectivo. No ano 2004 fomos pioneiros, pero non nos gusta ser pioneiros, gusta-nos ser un máis de multitude, e que esa multitude estemos acompañados de moitos concellos, igual que en este momento xa estamos acompañados de toda a corporación municipal,
porque este premio, aínda que eu personalizo, creo que é un premio de todos e cada un que tomamos a decisión de que en estes procedementos de contratación as portas estén sempre abertas, independentemente da capacidade física, intelectual ou tal. As sociedades teñen que ser sociedades sólidas. Moitísimas gracias, moitísimas gracias, moitísimas gracias. Moitas gracias a Evencio Ferrero, gracias a Celso Gándara. Momento de contado moi particular nesta gala. Este señor é José Antonio Vázquez Freire. En termos deportivos diríamos que leva 15 anos como adestrador de Cegasal. Leva varios días sen dormir. Preparar esta gala ten o seu traballo. Leva varios días sin poder acompañar os seus cans polo monte e pasear. Leva moitos días sin facer moitas cousas que fai habitualmente. Queremos que lle saúde o presidente de Cegasal, José Antonio Vázquez Freire. Buenas tardes ya a todas y a todos. Presidente de la Xunta de Galicia, presidente del Parlamento de Galicia, delegado de Gobierno, vicepresidente económico, querido amigo Francisco, conselleira de Política Social, conselleira de Empleo e Igualdad, presidente de CES, querido amigo José Antonio, secretario general de la UGT, presidente de la CEC, amigo de la CEC, alcaldesa de Lugo, mi querido amigo presidente del Foro de la Economía Social, presidentes de las confederaciones de empresarios de Pontevedra y de Ourense, querida amiga Maica de Comisiones Obreras, compañeros y compañeras de viaje, medios de comunicación, periodistas, tejido empresarial de Galicia, sectoriales de Galicia. Nunca me puse nervioso, nunca. Hoy estoy un poquito. Los cumpleaños tienen un especial poder evocador. Y uno tan señalado como el que hoy celebramos, el 25. Todavía más, y por eso estos días me acuerdo mucho de Domingo Dosil, que ya no está con nosotros, y también de Julio Cortiñas, y de mi querido amigo también Feliciano Sola. En estas últimas semanas, ultimando los preparativos de esta gala, su ejemplo se ha hecho más fuerte y no dejo de pensar en lo valientes y generosos que fueron cuando en 1996, estando al frente de Cogami, Fáspeda y Fadenga, decidieron poner en marcha la Asociación Gallega de Centros Especiales de Empleo sin ánimo de lucro. Ese primer paso, arriesgado y no exento de críticas por parte de muchos, que no entendían que estos centros debían ser de iniciativa social. Representa muy bien los valores y esa visión que siempre admiré de todos ellos. Y aquí estamos, 25 años después. Un tiempo en el que se ha dado avances muy importantes en los derechos de las personas con discapacidad y en lo que más nos toca, en el empleo inclusivo. Pero aún queda un largo camino por recorrer. No me gustaría convertir esta gala en un mero acto reivindicativo, ya que hoy estamos aquí para celebrar los 25 años de Cegasal. Pero por imperativo moral no puedo dejar pasar la oportunidad de pedir su colaboración a los destacados representantes del mundo político y del mundo empresarial que nos acompañan hoy aquí. Porque de nada nos vale que se aprueban leyes
que propicien un mayor equilibrio social si no se cumplen. De nada nos sirven los gestos si no hay una verdadera voluntad por parte de nuestros administradores de cambiar las cosas. Me consta que muchos de los que hoy están aquí han dado pasos enormes y fundamentales para consolidar el modelo que defiende Cegasal. Yo quiero reconocer hoy aquí, públicamente, y quiero agradecerle al presidente de la Xunta. Presidente, la Xunta de Galicia se comprometió con Cegasal de cubrir lo que marca la Ley de Contratos del Estado. Se ha cumplido. No un año, sino desde que se puso en funcionamiento la Ley de Contratos, la nueva Ley de Contratos del Estado. Gracias. Pero no solamente eso. Desde la primera conselleira, me vas a permitir que te llame como te he llamado siempre, Manolita Besteiro. Cuando presentamos los fundadores la documentación y salió en el DOGA, fuiste la primera que fuimos tan criticados sin ánimo de lucro. Y después vinieron más conselleiros. Francisco Conde, el consellero de Economía, hoy vicepresidente segundo, constituyó la Mesa de Seguimientos de Contratos del Estado. Fue un cambio de antes y después. Pero la consellera actual, en el poquito tiempo que está, y esperemos que dure mucho tiempo, rompió el techo de contratación. En Galicia no hay techo. Se pacta en la mesa de seguimientos de contrato trimestral, anual, con el secretario general de la Consellería. Gracias. Y tengo que agradecer, como no, a los premiados, pero la consellera de Política Social le echó mucho valor. Le echó mucho valor. Fue la consellera que el año pasado que más contrató, y sé personalmente que se enfrentó a muchos poderes de fuera de San Caetano. Por lo tanto, la Xunta de Galicia, yo le agradezco lo que ha hecho. Porque yo siempre digo en mi casa que a los políticos, cuando lo hacen bien, hay que decirles que lo hacen bien. Y cuando lo hacen mal, hay que decirles que lo hacen mal. Por lo tanto, presidente, me vas a permitir que te diga, te felicito. Pero también tengo que felicitar a los ayuntamientos que hoy están aquí y los que no pudieron estar. La alcaldesa de Lugo es un referente local para Cegasal, como es el Ayuntamiento de Carballo, como es el Ayuntamiento de Santiago de Compostela, que están dos concejales, el de Obras y de Educación. Muy importante, la educación ante la sociedad, y de Obras los contratos reservados que nos dan. Por lo tanto, son referentes. Y otros ayuntamientos pequeños, Arzúa, Melliz, etcétera, etcétera, que no pudieron estar aquí. Pero son nada más que esos. El resto no están, no cumplen la ley. Todos tenemos que entender que cuando nos llega una multa de tráfico, si me lo permite la expresión, tenemos que pagarla, si no nos embargan. Las leyes están para cumplirlas. ¿Dónde están el resto de los ayuntamientos, de las grandes capitales? No existen. También me olvidaba del Ayuntamiento de Ames. Sí que fuisteis y seguís siendo. Vivimos un tiempo difícil. La pandemia, la guerra en Ucrania, una crisis energética sin precedentes, el elevado coste de materias primas, son momentos convulsos. Y hoy más que nunca tenemos la obligación de apostar por una economía más sostenible, centrada en las personas. Lo saben bien los empresarios que hoy nos acompañan. Los que confiaron en Cegasal, en su apuesta por una nueva cultura empresarial más inclusiva y defendieron este nuevo modelo a través de la red Cegasal. Gracias. Gracias. También me gustaría destacar el apoyo de las empresas farmacéuticas
de Janssen, Osucan y Lumbe, que han colaborado con nosotros en un ambicioso proyecto para las personas que sufren alguna enfermedad mental, una discapacidad que se ha convertido en un estigma para quien la padece y que le impide su plena inclusión en el mundo laboral. Los perjuicios, queridos amigos, no son más que ignorancia. Acercarse, conocer y entender son pasos obligados y, créanme, beneficiosos para las dos partes. Todos somos mejores cuando rompemos barreras, sean físicas o sociales. Por último apunte, otras barreras a romper son las que separan lo urbano de lo rural y lo masculino de lo femenino. En nuestro quehacer ocupa un lugar destacado la atención a las mujeres que conviven con una discapacidad en un pueblo. Sus núcleos de población pueden ser pequeños, pero sus derechos deben ser para ellas grandes y enormes. Todos nuestros proyectos necesitan de un respaldo de instituciones, un respaldo económico y moral, ejecutivo y legislativo, para los grandes proyectos y para los pequeños, como es el caso de esta gala. Yo tengo que agradecer al presidente de la Diputación de Ourense. Comentaba Terio que llevo 15 años como presidente de Cegasal. Desde estos 15 años, ninguna administración me ha puesto toda clase de facilidades, todo el personal de la Diputación, de todos los sentidos, para celebrar esta gala. Yo, presidente, salgo enormemente agradecido por todos los funcionarios, trabajadores y por ti. Gracias. Voy acabando. Decía Kennedy que un hombre inteligente es aquel que sabe ser tan inteligente como para contratar gente más inteligente que él. Lo suscribo. Y por eso quiero agradecer a los que a lo largo de estos 15 años me han acompañado en este trabajo. A veces gratificante y otras no tanto. A los que han soportado e incluso alentado mi obsesión por ir siempre un poco más allá. Siento que de ellos son mis éxitos, de haberlos habido, y que ellos han minimizado mis errores, que seguro los he tenido. Y hoy quiero hacerles este reconocimiento. Antes de terminar mis palabras, yo tengo que decirle a mi amigo Juan Vieites, presidente de la CEC, darte las gracias. Y darte las gracias porque has traído la dignidad a la organización de Galicia. Y la dignidad en las organizaciones y en las personas son fundamentales. Gracias. También tengo que felicitar al presidente del Foro de la Economía Social. Hemos conseguido, porque Cegasal forma parte del Foro de la Economía Social, pero fue él, su trabajo personal, con el resto de nosotros, pero fue él que trajo la capitalidad de la economía social a Galicia. Mi mayor enhorabuena. Y como no me puedo olvidar de mis queridos amigos sectoriales, ahí estáis todos, siempre al lado de Cegasal y del expresidente Antonio Dieter. También quiero darles, si me lo permiten, 2 besos a 2 mujeres. A nivel profesional, las mujeres me marcaron mucho porque son más inteligentes que nosotros, yo siempre lo he dicho. Y esta gala hubo 2 mujeres muy importantes. Una no está, y espero que el presidente le transmita, si me lo permites, este beso. Una es Silvia Valdés, un beso. Y otra es Isabel Filgueira, un beso, presidente.
Y mis últimas palabras, no las voy a leer, es que hace 15 años empecé un camino, una etapa nueva. Los fundadores me lo habéis pedido. Hemos conseguido resultados, también hemos cometido errores. Pero también hay que saber parar y marcharse del camino. Me llegó la hora. He decidido que no voy a presentar más la gala de Cegasal, porque me voy al lateral del camino para que otras mujeres y otros hombres con discapacidad sigan liderando Cegasal en Galicia. Quiero agradecer a todas y a todos vuestro apoyo, vuestro cariño y vuestra confianza. Muchas gracias. No te vayas. Ven aquí ao medio. Ahí. Vaya semana que levamos, siniestro total, Tixo que abandonaba, Alejandro Valverde pasa por Galicia e gaña o Gran Camiño, custanos moito o ciclismo en Galicia, de feito, din que dentro de pouco Galicia estará a rueda, o presidente Feijóo di que marcha, e tamén marcha José Antonio Vázquez Freire. Unha persoa, e ahora falando en serio, que mantivo con vida durante estes 25 anos, 15 como presidente de Cegasal, autoestima de moita xente que non ia nin a buscar traballo, que non quería sair da súa casa por frustracións, por complexos, por inseguridade. Un dos seus éxitos é cambiarlle a cabeza e a mentalidade a moita xente que hoxe está con traballo, con dignidade, ten un soldo. E hoxe, querido José Antonio, temos un pequeno agasallo para ti. Por favor, que acceda Anxo Queiruga. Cousas da vida, cousas da vida. Anxo Queiruga acaba de sair ahora da súa posición para incorporarse a este escenario. Vou contar un segredo. Estamos todos moi contentos co tema do AVE. O AVE desde Ourense a Madrid son 2 horas, non? Ben, Anxo Queiruga sae a mesma hora que o AVE en coche, chega antes. Sábeno ben algúns valientes que tiveron a osadía de acompañalo. Xente que non volverá e que vai apostar polo AVE para sempre. Anxo Queiruga! Moitas gracias, Anxo Queiruga. Moitas gracias a José Antonio Vázquez, que aguantou o tipo. Había apostas entre os seus colaboradores. En que minuto vai chorar? Pois aí o temos. Enteiro, E antes de continuar, que entramos na reta final, permítame 2 cuestións. Todos temos experiencias na vida. Como todos teñen unha idade, saben ao que me dedico e na empresa na que traballo. Na CRTVG, digo isto porque eu creo que teño fillos que non saben nin a que me dedico, viven noutro mundo. Na CRTVG temos un compromiso coa sociedade e con persoas con discapacidade. Hai 14 anos participei na decisión de contratar a unha persoa cega. Unha persoa que desde os 16 anos, por mor dun glaucoma, non ten vista, non ve. Recordo que me acompañou un xefe de selección de persoal que me decía, cando tomei a decisión, non sei se te estarás equivocando, acabas de contratar ou seleccionar o cego. Digo, que é o mellor.
14 anos despois, Toni López, un rapaz de Vilalba, é un dos mellores locutores da radio que hai neste país, seguramente o máis documentado, co teléfono na man un monstro, e ademais, como lle pasa a moitos deportistas, el fai mellores a todos os que están aquí e a todos os que os rodean. E recordo tamén que coñecí unha persona, Ángel, un rapaz que traballou como vedel na Deputación de Pontevedra. Ángel ten síndrome de Down. A mí non me gusta decir isto de discapacidade nin síndrome de Down, pero as organizacións obligan, incluso recibimos cartas a veces, a mí me gusta decir con capacidades diferentes, porque todos temos capacidades diferentes, sexamos quen sexamos. Ángel estivo durante unha época traballando como vedel e un día coñecino, presentando unha gala de deporte, e pregunteille cal era a súa tarefa, bueno, a típica tarefa de vedel, e comentolle: entras ás 8 da mañá e tal, e sales ás 3. E dice: sí, entro ás 8, pero saio ás 3 menos cuarto, como todo o mundo aquí. Imos con máis premios. Premios aos medios de comunicación. Que nos acompañe José Antonio Vázquez, que está realizando e que non paseaches cos cans esta semana, queremos que pases para arriba para baixo. E Miguel Santalices, o presidente do Parlamento de Galicia, para entregar o primeiro premio aos medios de comunicación, empresa escrita. O premio é para unha reportaxe sobre o Centro Especial de Empleo Aspamadís e os seus traballadores. O traballo titúlase Jardines para cultivar outra vida. E a autora desta reportaxe é Monchi Sánchez, xefa da sección de local do xornal La Región. A importancia dos medios de comunicación para visibilizar todo o traballo que fai Cegasal, todo o traballo que se fai por unha vida máis inclusiva. O diploma, o galardón Cegasal, si queren poden baixar a mascarilla. E queremos que lle saúde Monchi. Autoridades, directivos de Cegasal, señores y señoras, muchísimas gracias por este reconocimiento que hoy entregan a la región de Ourense que estoy representando, por contribuir a divulgar los entresijos de la economía social. A la hora de realizar el reportaje de Aspamadís, un centro especial de empleo de iniciativa social sin ánimo de lucro, especializado en trabajo de jardinería integral, pude conocer a Rosa María, a Miguel, a David, a Roberto, a Miguelín. Son algunos de los currantes con edades entre los 35 y 59 años que han logrado un empleo digno pese a sus discapacidades intelectuales y mentales. Están perfectamente habilitados para pasar la cortacésped, para rastrillar, mimar las plantas, regar o desbrozar. De verdad, solo me gustaría que pudieran ver a Rosa pasar la escobilla para limpiar las hojas secas del asfalto. No llegué a preguntarle qué desayunaba, pero realmente su energía era admirable. Para todos ellos, por muy extravagante que les pueda parecer a ustedes, la opción de ir a trabajar es la mejor cosa que les ocurre en su día a día. Salen de sus casas, se relacionan, se sienten útiles y regresan motivados. Pero no en pocas ocasiones, tal como me decía su coordinador, Fernando Ledo, tienen el colacao demasiado alto, recordando las palabras de Juan Manuel Montilla Macarrón, en Langui, cuando en 2008 recogió el Goya como mejor actor revelación. Los trabajadores de Aspamadís no se rinden, pero necesitan que crean en ellos. Son 9, pero podrían ser muchísimos más. En este centro especial de empleo no quieren caridad, quieren trabajar, me decía el presidente de Cegasal, José Antonio Vázquez. Quieren que instituciones públicas y empresas sepan que un centro especial de empleo de iniciativa social es una opción perfectamente válida para desempeñar un cometido laboral con criterios de competencia y de calidad. Y quisiera terminar con un pequeño párrafo de Langui en su libro 16 escalones antes de irme a la cama, que se lo dedico a todos los trabajadores de Aspamadís. Si te esfuerzas y pones de tu voluntad, puedes conseguir lo que deseas. Y si lo has hecho y no has conseguido la meta, tienes que estar satisfecho, porque lo has intentado. Te tiene que servir como un logro, ya que todo depende de muchos factores, no solo de la dedicación y del granito de cada día.
Muchas gracias y les animo a cultivar otra forma de vida para una sociedad más equilibrada e igualitaria. Y enhorabuena a Cegasal por sus 25 años. Gracias. Moitas gracias, Monchi, gracias, Miguel Santalices. E agora con José Antonio Vázquez e con Maravillas Espín, directora general del Ministerio de Trabajo y Economía Social, entregamos o premio o galardón o traballo audiovisual que recae no traballo Enfermidade Mental e Emprego, realizado pola xornalista Matilde Vázquez e o reporteiro gráfico Carlos Purriños, de Televisión Española en Galicia. Matilde Vázquez e Carlos Purriños estiveron en varios concellos da provincia da Coruña seguindo a varios dos traballadores no seu que facer diario. Entregamos o diploma a Matilde, a Carlos, espera, Matilde, antes de falar as fotos. Son as presas do directo. Moitas felicidades aos dous. Carlos é máis de gravar que de falar, por iso vai falar Matilde. Cando queiras. Sí. Isto impón. A ver se me sai o que quero dicir. Moitas grazas por este premio. Noraboa por eses 25 anos de traballo. Para coñecer unha realidade, a mellor cousa é achegarse a ela e darlle voz aos protagonistas, que no caso da nosa reportaxe son persoas con problemas de saúde mental. Queremos dedicarlle este premio a todas elas, ás súas familias que soportan o peso da enfermidade. Fan falta das administracións máis recursos, dos xornalistas sacar a estas persoas das páxinas de sucesos e da sociedade en xeral sermos capaces de mirar con outros ollos porque hoxe son eles, elas, pero mañá podemos ser nós. Saúde e paz e grazas de novo. Moitas grazas. Moitas gracias, moitas felicidades aos compañeros de Televisión Española en Galicia, Carlos Purriños e Matilde Vázquez. Gracias, Maravillas Espín, por acompañarnos en esta gala del 25 aniversario de Cegasal. E o último premio que se vai entregar non é un premio puntual, non é un premio por un traballo puntual, é o premio, facendo un exercicio de memoria, a unha trayectoria. A trayectoria dun xornalista ourensán que ao longo de máis de 30 anos ten significado o seu apoio, o seu compromiso co traballo social, con persoas con algún tipo de discapacidade. Por favor, presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, acompáñanos a carón do presidente de Cegasal para entregar este premio á trayectoria do xornalista de La Voz de Galicia, Joel Gómez. Durante máis de 30 anos, infinidade de reportaxes, de traballos sobre a discapacidade, a inclusión laboral. Joel Gómez, La Voz de Galicia. Joel, o micro é para ti. Bon día a todas y a todos, autoridades, representantes de Cegasal, señoras e señores. En primeiro lugar, quero deixar constancia dos meus parabéns a Cegasal por estes 25 anos e que continúen celebrando aniversarios. Eu quero tamén deixar constancia da miña imensa gratitude. Sinto-me moi honrado por este premio. Descoñezo os criterios do xurado polo que mo concederon e os traballos que se puderon ter fixado de min. A verdade é que agradezo yo especialmente ainda máis por terme escollido. En todo caso, o xornalismo
é unha profesión enormemente solidaria, unha profesión en que todos os compañeiros da redacción colaboramos día a día para contar a actualidade. Por iso eu quero ter aquí unha lembranza dos meus compañeiros da redacción, especialmente da redacción de Santiago de Compostela, das miñas colegas e dos meus colegas, onde teño a fortuna de traballar, tamén da dirección do xornal e do seu editor pola confianza de tantos anos. E, se me permiten, para finalizar, eu quixera tamén lembrar aquí un acontecemento dos inicios de Cegasal, cando esta asociación comezaba o seu andamento. En marzo do ano 2001, no Hostal dos Reis Católicos, en Santiago de Compostela, o Grupo Voz entregaba un dos premios das Voces do ano, en aquela ocasión a Domingos do Sil. E na crónica que se publicou no xornal para informar daquele acontecemento decíase que era pola súa contribución á construción dunha Galiza luminosa. Premiábase a Domingos do Sil por a súa trayectoria de máis de 20 anos de traballo no ámbito da discapacidade, pola contribución que estaban facendo para a integración das persoas para as capacidades das persoas con diversidade funcional, e tamén se premiaba a dúas das empresas pioneiras de Cegasal, a Trameve e a Coregal, que aínda hoxe continúan felizmente activas pola súa boa política laboral co medio ambiente. Por tanto, esperemos que continúen con esa a construir esa Galiza luminosa de que se falaba, e de que tamén que Cegasal as miñas mellores venturas de que contribuya para unha Galiza máis próspera e con máis calidade de vida. De verdad, moito obrigado, síntome honradísimo. Moito obrigado. Moitas gracias, moitas felicidades. Joel Gómez, presidenta da Xunta de Galicia, José Antonio Vázquez. Antes de rematar, ten a palabra para saudalos José Miñones, o delegado do Goberno en Galicia. Bueno, moi boa tarde. A verdade que despois do extenso saúdo das autoridades de José Antonio creo que xa podo omitir as mesmas, así que amigos, amigas, moi boa tarde. José Antonio, entendo perfectamente o olvido, tranquilo que houvese dito eu, senón, pero se estou tamén como delegado de goberno e non como alcalde de Ames, aínda que un nunca olvida de onde ven e nin olvida, desde logo, ter sido alcalde. En primeiro lugar, quero sumarme aos parabéns a Cegasal por estes 25 anos de esforzos, de loita, de reivindicacións, pero tamén de logros e, desde logo, de continuo crecemento. En definitiva, noraboa por estes 25 anos de vida. Prezado José Antonio, gracias por permitirme acompañaros nesta data tan sinalada, e coincido plenamente co moito que se leva dito hoxe nesta mañá, e gustaríame engadir só unha cousa. Gracias por estar sempre aí. A vosa labor ten un profundo impacto social que é imprescindible. A integración de cada traballador e traballadora de cada un dos 32 centros especiais de emprego sen ánimo de lucro que ramificades por toda Galicia é un éxito e un exemplo para toda a sociedade. O avance en xustiza social que se ten producido nestes últimos 25 anos é incuestionable, e quero destacar tamén o importante papel que tanto as asociacións, as administracións, as empresas e os traballadores temos que seguir xogando nos vindeiros 25 anos. Vayan por diante as miñas felicitacións para todos os recoñecidos hoxe nesta gala, así como para todos aqueles que hoxe non reciben este premio, pero que de seguro ben merecen pola súa implicación diaria. E pido tamén un aplauso para todos eses anónimos. Nestes momentos de pospandemia e de actualidade tan convulsa, a inclusión laboral é o mellor garante do que necesitamos. Unha recuperación xusta cara a unha sociedade máis integradora e, desde logo, mellor. En este contexto contamos cunha ferramenta única, o Plan de Recuperación. É un obxectivo de poñer no foco a nova economía dos coidados e as políticas de emprego inclusivas
e elo acadaremos a través do PERTE da Economía Social dos Coidados. Un plan estratégico con enfoque solidario que busca potenciar as alianzas entre centros de investigación, organizacións, cooperativas e entidades de todo o país que traballades na economía social. Aí sodes e seredes protagonistas indispensables de cara a lograr a xustiza social e a inclusión laboral das persoas con discapacidade, piares estratégicos da vosa labor diaria que agora contará con máis oportunidades. Este PERTE da economía social permitirá transformar o modelo económico do país nun modelo máis inclusivo e sostible e con elo correxir desequilibrios arrastrados do pasado. Gracias ao escudo social que se puso en marcha nesta crise sanitaria e humanitaria e á labor tamén de Cegasal e as administracións, sobre todo a que se leva realizando neste tempo, a recuperación en afiliados á Seguridade Social ou empregados se alcanza ou mesmo supera cifras previas á pandemia. Pero os retos non cesan e a nova situación mundial marca de novo unha incertidume no futuro máis inmediato da que unha vez máis sairemos si o afrontamos unidos. Prezado José Antonio, non me cabe dúbida que en Cegasal así o faredes, do mesmo xeito que sei que aproveitaredes ao máximo as oportunidades que se abren con este plan de recuperación. Te declaro que o voso éxito vai a ser o éxito de todos e de todas para lograr ese obxectivo común de alcanzar unha sociedade máis xusta e máis inclusiva. Parabéns a todas e a todos os que no último ano, ao longo destes últimos 25 anos, tedes contribuído a este fin. Moitísimas gracias. Moitas gracias, José Miñones, delegado do Goberno en Galicia, pola túa presencia, polas túas palabras. Ponlle o epílogo a esta festa de cumpleanos de Cegasal, 25 anos, Alberto Núñez Feijóo, aínda presidente da Xunta de Galicia. Moitas gracias. Bos días a todos. Grazas ao presidente, a toda o seu equipo de Cegasal por reunirnos hoxe aquí, as autoridades de Galicia, representante do Goberno de España, e tamén ao Goberno local, a Diputación de Pontevedra, a Diputación de Ourense, propietario de este fermosísimo teatro que é unha mostra da historia desta cidade das Burgas. Grazas a todos. O mellor adxetivo para definir esta gala probablemente sexa especial, porque especial é Cegasal e especial é o que ven facendo Cegasal de forma ininterrumpida dende a súa partida de nacemento. Vivimos efectivamente tempos axitados, temos de todo, pois era pouco a pandemia, temos unha guerra atroz ás portas de Europa, e resolver os conflitos a través do diálogo parece ser que nos últimos anos ven sendo a excepción. E creo que os galegos conseguimos facer na nosa terra un certo oasis neste clima tan enrarecido que se respira en moitos lugares de España e tamén do resto do mundo. Con gran esforzo e con boas doses de pragmatismo, todos logramos desterrar a bronca dos temas fundamentais, daquilo que significa construir os consensos ao redor dos temas realmente importantes. E se algo merece ser considerado relevante é a tarefa de construir unha Galicia na que todos teñamos un sitio, unhas obrigas cara aos demais e, en consecuencia, despois de cumprir unhas obrigas, exercer uns dereitos. Hoxe pasaron por este escenario xornalistas premiados, empresarios comprometidos, políticos de todas as cores, e os discursos de todos eles conflúen nun único punto sobre o que non existe debate. As persoas con discapacidade deben contar con espazos para demostrar todo o que valen. Os nomes propios desta gala, por tanto, seguramente non son os premiados, porque os premiados representan as institucións. As premiados desta gala son as persoas que premiaron a Galicia co seu esforzo, co seu traballo, que o premiaron ademais desde un centro especial, como esta gala é, como Cegasal é, un centro especial de emprego.
Personas como David pois poden desmentir os estigmas que pesan sobre as persoas con enfermedade mental. Leva xa David 3 anos no servizo de limpeza dun concello. Personas como María, que empezou dependente nunha tenda de roupa, a tenda de roupa de iniciativa social, e que agora, pois, parece ser, foi fichada con un contrato dunha multinacional galega, a primeira do mundo no ámbito textil. Personas como Jorge, que gañou experiencia nun centro especial de emprego e que agora vai incorporarse como operario a unha cooperativa agrícola. Pois nos damos conta, co que está pasando en Ucrania, a importancia de ter unha despensa próxima á casa. Podríamos seguir engrosando a lista das 3.550 experiencias profesionais galegos que traballan nun centro especial de emprego, 3 veces máis dos que traballaban no ano 2009. Eles superaron as inseguridades que todos temos e demostráronse a si mesmo as súas capacidades e desbordan con moito pois, algunha discapacidade, pero a capacidade versus discapacidade, o equilibrio está clarísimo a favor do primeiro. O resto dos galegos tamén superamos os prexuizos que aínda seguen pesando, o decía Tedio Carrera, sobre as persoas con discapacidade, pero que a realidade, golpe a golpe, pois nos axudou a superar esos prexuizos. As persoas, por tanto, que traballan nos centros agrupados en Cegasal teñen retribución. Retribución que supera o puramente monetario. Gañan cartos, supoño que xustos, ás veces escasos, pero tamén gañan autoestima, gañan confianza e gañan autonomía, que iso é fundamental para, como se ten referido, acadar a liberdade, autonomía, para poder decidir, autonomía, para poder chegar a fin de mes. A economía social, por tanto, supón para moitas persoas o primeiro paso cara ao emprego, que é, efectivamente, o mellor camiño para acadar a plena inclusión social. E se nos equivocamos de prioridades, entón nos estamos enfocando de forma inaxeitada o problema. Sin emprego non hai o resto de dereitos que se financian a través do emprego, pero tampouco sin emprego se pode exercer a liberdade. No senso estricto, sempre dependes de alguén que te axude a chegar a fin de mes. Os centros especiais de emprego enriquecen Galicia. Estos centros que vostedes coordinan, que vostedes dirixen, que vostedes cogobernan, no que vostedes traballan, pois, efectivamente, achega ao PIB, pero, sobre todo, nos axudan a ser moito mellor como sociedade. Unha anécdota. Durante a pandemia, evidentemente, tivemos pois, moitos contaxios, e donde máis nos preocupaba eran as zonas máis vulnerables da sociedade. Galicia ten o 25% persoas maiores de 65 anos. En España non chegan ao 19%. Por tanto, se había lugares de persoas vulnerables, pois era e é Galicia. E dentro desas persoas vulnerables estaban os maiores que estaban nas residencias da terceira idade, moitos deles con discapacidade, moitos deles sin autonomía, moitos deles xa crónicos nos centros, e tiñamos que tomar decisións cando o virus empezou a expandirse sobre esas residencias. E fixemos as residencias integradas. Fomos os primeiros de España de tomar unha decisión estratégica de agrupar as persoas co virus para que non se extendera ao resto das persoas non infectadas nunha única residencia. E tiñamos que buscar alguén que lavara a roupa de esas residencias. Daquela se decía de todo. Se pensaba que simplemente un contacto podía producir un contagio. Pensábase que incluso as roupas non se podían tocar e había que chegar a casa e mudarse. Pois ben, realmente o primeiro que nos chamou para lavar a roupa das residencias integradas foi un centro especial de emprego. E iso, evidentemente, acredita a xenerosidade das xentes que saben perfectamente a importancia da axuda e da solidaridade entre todos.
O apoio que ofrece o goberno galego a través dos impostos dos galegos, non a través das nóminas dos políticos, pois non se debe de limitar a palabras, e se debe de traducir en cifras. 142 millóns de euros. Esa é a aportación dos impostos dos galegos no ano 2022 a discapacidade. É o orzamento máis elevado da historia, acabamos de cumprir 40 anos de estatuto, e supón un 12,5% máis que no ano 2021. Os fondos o que buscan é respostar ás necesidades obxectivas e previamente inventariadas e concretadas. Para os máis pequeniños, superar o medio centenar de unidades de atención temperá. Para os que están na idade escolar, ser Galicia a comunidade autónoma e a comunidade docente coa maior taxa de integración nas aulas de España. Para os que presentan un maior nivel de afectación, nos vindeiros meses imos poñer en marcha 280 prazas de atención a discapacidade novas, 110 aquí en Ourense, no centro de discapacidade que estamos construindo. Para os que teñan vocación de servicio público, pois incorporamos ao cadro de personal da Xunta 1000 traballadores con discapacidade intelectual. E para os que desexan un impulso para incorporarse ao mercado de traballo, pois vimos de lanzar o Plan Emprega, Discapacidade e Exclusión Social con un importe de máis de 46 millóns de euros para dedicados á formación e, por suposto, ao sostenimento dos centros especiais de emprego. Galicia será máis grande canto mellor saiba ver a riqueza na diversidade. Aínda quedan cousas, sin dúbida, aínda quedan tabús por rachar, aínda queda un certo paternalismo hacia as persoas con discapacidade que nin reclaman nin precisan. Aínda queda palabras que doen cando se escoitan, e aínda sobreviven algunhas barreiras que separan a estes grupos da posibilidade de construir as súas propias vidas. O igual que o camiño de Santiago vertebrou Europa, o camiño cara a plena inclusión das persoas con discapacidade debe unir e ilusionar a toda Galicia, e xuntos, como decía a Conselleira de Política Social, pois vamos a conseguir o que levamos feito en armonía durante tanto tempo, dende aquela partida de nacemento da primeira Consellería de Familia da Xunta de Galicia, está aquí Manolita Gómez Besteiro, para acreditar que isto existe, parece ser, según dixo José Antonio, que lle deu o visto e prace e a noraboa a esta asociación, pois todos os gobernos de todos os equipos que pasaron pola Xunta de Galicia, así como bastantes alcaldes, parece ser que non todos, porque José Antonio pasou revista rapidamente, e me dá a sensación que só invitou os que cumplen, porque todos os que están aquí cumplen. Eso acredita que unha persona con diplomacia é unha persona que non quere problemas. Eu quixera tamén agradecer pois, o traballo de todas as administracións públicas que estén aquí, personas con distintas sensibilidades políticas. Imaginadevos que só houbera un partido. Isto sería aburridísimo. Bueno, xa pasou durante 40 anos. A verdade é que había bastantes dificultades para expresarse. Pero ben, como temos todos os partidos aquí, un exministro do Partido Socialista, conselleiras do Partido Popular, tamén alcaldes do BNG, bueno, se acaba de ir, pero que conste que o citei, outros representantes de distintas orientacións políticas, temos o secretario xeral de UGT, en representación de todos os sindicatos, e o presidente do Consello Económico Social, en representación de todos os agentes sociais, pois estamos moi contentos de estar hoxe aquí. Me agrada, ademais, estar na despedida parcial de José Antonio, porque eu creo que é bastante razonable, despois de cumprir 5 trienios, empezar a pensar noutras cousas. Por tanto, cando vaiades cumplindo 15 a 16 anos nun cargo, o razonable é pensar noutros horizontes. Salvo Tedio Carrera, que leva aquí dende que se empezou a CRTVG, pois realmente o resto hai que saber tomar decisións. Por tanto, José Antonio,
Xa formas parte de Galicia, da historia social de Galicia, que é unha parte moi importante da historia completa dos galegos e das galegas. Vais nada, moitas gracias. Non se vaya, presidente, non se vaya. Dúas cousas máis, aparte deste aplauso para as palabras do presidente da Xunta de Galicia, un aplauso para Noemí e para Paula, que son as nosas compañeiras da linguaxe de signos. Temos un xantar de confraternidade, están todos convidados, os de arriba tamén. Dixérome que no restaurante San Miguel de Ourense e dixérome, repite varias veces, que hai que entrar pola rúa Quiroga Palacios. Debe haber peche de rúas noutras zonas de Ourense. E por último, que suban todos os premiados, as nosas autoridades, foto de familia destes 25 anos de Cegasal, co desexo de que haxa saúde e traballo para todos e para todas, co desexo de que nos próximos días Vladimir Putin deixe de tocar o carallo. Boas tardes.